Odia la poesía e faz ben. Non hai nada nela que non axa no pelello dunha Marta que desaparece entre as amoras. Escribínche unha mensaxe dicindo que un día che había timbrar baixa sen avisar. Nese momento, o que se ajarda de ti é que dixas si, sí, claro, deixe la vida adulta sen resolver e baixes. Asmite, que ten certo encanto o hedonismo pronunciado de maneira tan retorta. Pero eu sei que de veces por vela de preto, por lela noite nos seus ollos de noites en lúa, non hai nada de romanticismo nas martas, todo é puro realismo. Lánzanse sobre ti a maneira de curvet cando se ve sorprendido pola súa propia desesperación. Ca diferencia de que o movimento delas é dirixido polo seu olfato é o fusiño o primeiro co que che miran. Iso é porque enseguida o cheiran, ese veleno que nos paraliza, algúns animais enseguida o cheiran. Podería ser esta a primeira función dun poema, diluirse como unha insinuación entre os frutos do outono. E o que se ajarda de ti, eh? Porfías, vale. Tal vez sexa que odia a poesía e está ben. Non hai nada nela que non haxa na adorable expresión dos mustélidos. Mesmo cautivas, as martas son animais curiosos. Sí, esa é unha boa razón para odiar calquera cousa. Entón, entón o mellor é que me respondas cunha cara sorrinte, aínda que ti non te rías en absoluto. O sistema ten eses sinais luminosos que nos recordan que felices somos que ben o pasamos. Que liberdade tan grande alcanzamos agora que non estamos amarradas á palabra. Porque que necesidade testi de rabuñarnos todos os ejos, de mudar a pel na dor das silveiras. Ademais, as martes escriben a traición. Non perciben que sexe a violencia botarse ao pescoso de quen lé. E de xente como nos apenas deixan o pijama. Odio la poesía. E faz ben. Todo o que achega son preguntas. E, total, non hai nada nela que non haxa na vida salvaxe.